oposición xa adiantaba, como o resto de organizacións, que estes problemas irían a máis, incluso falaba literalmente, teño aquí acta do pleno, da posibilidade de que a empresa entara en concurso de acreedores, de que estes problemas foran a maiores. O Partido Popular leva un ano no goberno e non puxo ninguna solución ao problema da concesión pública da limpeza dos colexios públicos, nin a situación das traballadoras.